A nova unidade de endoscopias do Hospital do Barbanza, que hoxe entrou en funcionamento, contou cun investimento da Xunta duns 620.000 euros. Ademais da compra do moderno equipamento, realizouse tamén a mellora de toda a área, aumentando considerablemente o espazo destinado a este fin. A actuación permitirá incrementar en ata un 20% os doentes atendidos no Barbanza, mellorando a calidade e confortabilidade para os doentes e aportando unha mellora nas condicións de traballo dos profesionais. Esos 130 metros cuadrados que conlevan non só unha zona onde se realiza a proba, sino unha zona moi importante que é a zona de recuperación para os nosos pacientes. Polo tanto, creo que, repito, é un día importante para o Barbanza e, sobre todo, porque o que se vai facer nesta nova sala pois son técnicas diagnósticas máis novedosas que evidentemente hasta ahora pois tiñan que realizarse no Hospital de Santiago e que a partir desta nova sala pois xa poden realizar todos os usuarios que así o precisen nesta nova área. A mellora posibilitará a realización dunhas 2.000 endoscopias ao ano, moitas delas terapéuticas que precisan dun equipamento moi específico. Es una unidad que tiene una gran actividad. El número de exploraciones que venimos haciendo en los últimos años es de alrededor de 2.000 endoscopias anuales, tanto endoscopias digestivas altas, gastroscopias como colonoscopias, muchas de ellas terapéuticas que conllevan pues, la necesidad de un equipamiento muy específico, sobre todo técnicas de resección endoscópica de lesiones, técnicas de lesiones complejas, pólipos, lesiones premalignas, precancerosas, lesiones pequeñas las podíamos quitar aquí, pero si la lesión ya era un poco más grande, más compleja de resecar, no era posible por ninguno de las circunstancias, ni por confort, ni por seguridad, ni por tecnología. E a partir de hoy ya es absolutamente posible. Na visita tamén informaron do proceso de ampliación da área de hospitalización do hospital, cuxo inicio está prevista para o vindeiro ano 2023, e que conta nos orzamentos do próximo exercicio cunha partida de 200.000 euros. Esta mellora virase sumar tamén a ampliación do servizo de urxencias levada a cabo no 2020 e que supuxo un incremento do 40% da superficie, cun investimento total de 1,8 millóns de euros.